Ben, pois, bo día a todas e a todos. O primeiro é agradecer, pois, a vosa presencia, que nos acompañedes, ademais nunha xornada así tan intensa que viñades desde tantos lugares da provincia da Coruña. Bueno, comentarei despois tamén un pouquiño, pero pouco a pouco irá chegando máis xente, pero estamos tamén moi satisfeitos e satisfeitas porque bueno, hai representación de todas as comarcas da provincia, bueno, creo que iso é moi positivo tamén para mostrar a diversidade de realidades que temos. Tamén, bueno, agradecer a todas as persoas que non puideron acudir ou non van a poder, pero que nos van a estar a ver en diferido na grabación de todas estas conversas que quedarán disponibles na canle da Diputación da Coruña. Por suposto, tamén a área de Cultura da Deputación de Coruña pola confianza para coordinar esta iniciativa e tamén esta xornada de hoxe. Despois retomarei para ir presentando os diferentes bloques de contidos. Escapóseme algo básico que dicir que, bueno, chamome Sergio Lago e, bueno, gracias por vir, bons días. E nada, o que dicía era, despois retomarei para ir presentando os diferentes bloques de contidos, pero ahora, sen máis, dou paso a Natividade González, deputada de Cultura, Igualdade, Lingua e Dereitos Civis. Moitas gracias, Sergio. Bueno, moi bo día. Pois para min é unha honra e un gusto poder dirixirme a todos vos no inicio desta xornada na miña condición de diputada da área de Cultura da Deputación da Coruña. É un gusto porque esta xornada está enfocada a ser útil para os cargos políticos e tamén para o personal técnico das áreas de cultura dos concellos da nosa provincia. Eu fui nos últimos anos concelleira de Cultura no Concello de Ames e sei e vivín de primeira man directamente a complexidade de poder desenvolver esta función tanto para quen a facemos a nivel político como para os técnicos e técnicas dunha maneira clara, coordinada e planificada. É fundamental que todos e todas, tanto desde a parte política como desde a parte técnica, teñamos claro cal é o noso papel e como podemos traballar mellor de maneira en beneficio da cultura e do noso concello. Porque para a cultura galega, para os sectores culturais, para os públicos da cultura, para os creadores e creadoras, o papel dos concellos é un papel central, fundamental. Somos o axente máis importante de contratación artística que teñen moitos sectores da nosa cultura. Somos tamén quen determinamos en boa medida a que tipo de contidos culturais vai ter acceso os nosos veciños e veciñas. Somos igualmente quen definimos que tipo de relacións e de apoio imos ter co tecido cultural de base dos nosos concellos, desde as asociacións culturais, as entidades musicais, teatrais, de tempo libre, de historia local. Somos tamén quen facemos posibles que a historia, a identidade, o patrimonio do noso concello sexa coñecido, divulgado e posto en valor da forma que merece, tanto para a veciñanza como para as persoas que nos visitan. De todas estas cousas queremos que se falen nestas xornadas, que non pretenden ni decir o que está ben nin o que está mal, senón simplemente abrir temas e cuestións que consideramos que é necesario ter en conta no ano 2023 para deseñar, planificar e desenvolver unha política cultural municipal que redunde positivamente na nosa veciñanza. Neste 2023 producise unha noticia que non é habitual e foi no Parlamento de Canarias, onde todos os grupos se puxeron de acordo para aprobar por unanimidade a Lei do Sistema Público de Cultura de Canarias, que pon no centro dos seus obxectivos o dereito cidadán á cultura. A Deputación da Coruña leva anos, como sabedes, xa traballando desde esa idea de cultura como dereito. A cultura é un dereito e, por tanto, necesita de políticas públicas que fagan que os nosos veciños e veciñas teñan garantido ese dereito en todas as súas dimensións. Dereito ao acceso á cultura, como públicos ou usuarios, dereito de participación cultural, dereito a coñecer a propia cultura e lingua, dereito a poder expresarse e desenvolverse a través da cultura, coa formación e aprendizaxe como ferramenta. Pois xa, despois de todas as pasadas eleccións municipais de maio e despois dun intenso verán para todos, especialmente, sobre todo, aquelas persoas que vos tocou comenzar a gobernar nesta época, agora consideramos que setembro era o mellor momento ideal para pensar e reflexionar e planificar e de aí estas xornadas. Así que, casi rematando, hai unha pregunta que vos convido a que nos fagamos todos e todas. En que tipo
de sociedade queremos vivir e como podemos axudar desde a acción cultural para avanzar nela. Oxalá esta xornada sexa do vosso interese e resulte interesante e suxerente para o vosso traballo. Moitas gracias. Alberto. Hola, bos días. Eu chamo-me Alberto García e son o coordinador desta publicación que xa que se reparte hoxe aquí nesta xornada vamos a aproveitar para facer unha breve presentación ou unha contextualización porque xa que xa que vides a levar o libro, pois polo menos saber de onde parte, que sentido ten e por que se fixo, non? Entonces, quería antes de nada agradecervos a todos vos. O protocolo sempre di que hai que agradecer antes as autoridades, a mí me gusta facelo ao revés. Agradecervos a todos vos por vir nun día chuvioso, cada un desde algún punto da provincia. Agradecer tamén que haxa unha doble convocatoria para as persoas técnicas e para os responsables políticos, porque isto para min tamén é fundamental, que as formacións tamén podan acudir a xente que ten a última decisión sobre as políticas públicas que desenvolvemos. Eu creo que, xa me correxiredes, pero desde aquela interea, desde fai máis dunha década, dunha xornada en Mariñán, na que estábamos algúns dos que estamos aquí, creo que non se convoca a concelleiros e a concelleiras de cultura para que eles tamén teñan a súa formación e fan a súa reflexión sobre por onde están indo ahora as políticas culturais. Entón, parabéns ao diseñador ou ao comisario desta xornada por facelo desta forma. Moitísimas gracias sobre todo á Deputación da Coruña, á área de cultura da Deputación da Coruña, por encargar este traballo, por facilitar este libro e por facilitar tamén todo este proxecto da Cultura en Dereito, que cumple en decembro 6 anos xa. Moitas grazas Natividade e benvida como nova deputada de Cultura. Gracias sobre todo a Xavier Campos, que ainda non chegou, que di que está con dificultades para aparcar, porque el foi a persona que estaba xa daquela apoiando e impulsando este proxecto e este lema. Grazas a Sergio Lago por deixarnos presentar o libro nesta xornada e gracias sobre todo a todas as persoas que escribiron nel, algunhas delas estades aquí, porque vos sodes os que lle dades chiche e contido a estas 200 páxinas. Eu solo, desde logo que non sería capaz. Entonces, a cultura en dereito como lema sona por primeira vez, ou utilízase como por primeira vez, no Culturgal do 2017. Aí o stand da Deputación xa leva ese lema ou traballa estes contidos, porque os que estábamos ali entendíamos que había unha tendencia, que viña un vento novo, que viña unha tendencia que falaba de dereitos culturais. No ano seguinte, no ano 19, foi cando se presenta a primeira lei de dereitos culturais do Estado, que é a Lei Navarra, pero xa noutros lugares do mundo, en outros estados, estaban traballando esta cuestión dos dereitos culturais. Aquí xa se falara históricamente no pasado, pero que parece que volvía con forza. Entonces nos entendíamos que había que facer esa reflexión sobre a cultura como dereito. Por que? Porque estábamos nun momento no que a idea fundamental, o pensamento único casi, era o da cultura como recurso. Todo o mundo estaba como moi obsesionado en que a cultura era un recurso económico e tiña que ter un rendimento económico. Isto é certo, por suposto, pero digamos que ese pensamento convirteuse en mayoritario e apartou un pouco as outras visións da cultura. Tanto é así que a terminoloxía que permeou todo o noso traballo daquela empezou polas industrias culturais, seguiu polos xestores culturais, profesionais de xestión cultural, xestión, polo tanto, término economicista, seguiu polos consumos culturais e os produtos culturais, e, últimamente, o turismo cultural. Todos eles termos que nos facían pensar que a cultura tiña que ser exclusivamente xeradora de produtos culturais. Isto é unha parte da cultura, é importante, é fundamental, pero non nos pode deixar pensar que a cultura é moito máis. A cultura é algo moitísimo máis amplio, é algo que nos forma como pobo, como sociedade, como colectivo, como individuos tamén, é algo que trascende moito máis alá do que son os sectores, as industrias, os produtos. Entón, nos queríamos contrapoñer esa idea ou compensar, de algún momento, aquel pensamento que era tan mayoritario e empezar a falar da cultura como un dereito, non só como un recurso. A cultura como un dereito, aquí vengo apelado anteriormente, a cultura como un dereito, a cultura un dereito, como dixo Natividade, e un dereito porque está nas leis.
Está nas leis en leis internacionais, en leis autonómicas como o noso Estatuto de Galicia e na Constitución Española, de que tanto se fala para outras cousas. No artigo 44 di que toda a ciudadanía ten dereito de acceso á cultura e que é o Estado que ten a obriga de garantir ese dereito. E despois está o artigo 9.2 e outros que falan de que todos tamén temos dereito a participar no entorno cultural no que estamos, a participar, a crear cultura, non só a ser consumidores dela. Entonces, para reforzar esta idea da cultura en dereito, a Deputación empeza non, digamos que o libro é un pouco de onde desemboca o resumo de unhas 15 xornadas. Esta é a xornada número 16, se fixeron 15 desde ese 2018 ata este momento, este é a 16, e esas xornadas falaron de moitas cousas, de moitas temáticas relacionadas ca cultura e ca xestión cultural, pero entre elas falaban do que queríamos reflexionar, do que queríamos pensar, de onde estaba o noso oficio, onde estaba a nosa acción cultural, de onde viña, onde estábamos e hacia onde podíamos ir, facer unha reflexión sobre o noso traballo. E comezamos polo principio, en abril do 2018, o 25 de abril de 2018, fixemos a primeira xornada. Que me conoza sabe que a data elexida non é casualidade, non é casualidade que empezáramos o 25 de abril. E empezamos falando, do inicio, de onde ven a cultura galega, onde ten as súas maiores fortalezas, que baixo a miña opinión é na cultura comunitaria, na cultura participada, na cultura cidadán, despois no papel dos concellos tamén, e isto casaba moi ben tamén co papel da Deputación. A Deputación da Coruña, a través dos seus circuitos culturais e da conexión cos concellos, favorece unha gran programación expandida que garante o dereito de acceso á cultura e, ademais, a través das súas axudas a entidades, colectivos, festivais, etc., tamén garante o dereito a facer, o dereito a participar en cultura. Entón, entendíamos que aquelo era un momento importante para reflexionar sobre a nosa forma de facer, porque, ademais, en aqueles anos pasaronos máis cousas que chegaran outra vez a teoría dos dereitos culturais. Pasounos, entre outras cousas, unha pandemia, na que, en teoría, iba a ser un momento de reflexión, iba a ser un momento de pensar as cousas de outra forma, íbamos a salir mellores, íbamos a facer as cousas de outra maneira. Eu creo que isto non sucedeu, xa me diredes vos, pero eu creo que non sei se aprendemos moito dese punto, pero sí que nos parecía un punto importante de reflexionar sobre como viñemos facendo as cousas e como tiñamos que facelas a partir de agora, porque está claro que a nosa acción profesional non pode ser a mesma, atravesándonos cousas tan importantes como, pois eso, como o tema dos dereitos culturais, como o tema que nos sucedeu da pandemia ou como a cuestión da sustentabilidade que tamén xurdeu nestes anos, non? A través da Axenda 2030, dos ODS, falamos moito de sustentabilidade, intentando pensar e reflexionar sobre unha cultura máis sostible que tuvera en conta termos como igualdade, como accesibilidade, como inclusión, como coidados, que son cousas que se falan neste libro e cousas que se falaron en todas estas xornadas. Queríamos que esa reflexión sobre o noso oficio, sobre a nosa forma de facer cultura, fora tamén galega ou moi conectada ca nosa terra, non? Moi posta aquí. Por que? Porque os que nos gusta ler e buscar referencias así sobre a xestión cultural temos moi boas referencias, pero casi todas elas de fora. Tiñamos algunhas pouquiñas de Marcos Lorenzo, que está aquí, pero non moitas máis. Todas as referencias e os libros que falaban de xestión cultural, de como replantear o traballo, de hacia onde ir, falábamos o libro de Jerón Rowan, o último de Jazmín Beirac, que vos recomendo vivamente, a Cultura Ingobernable, o último da Fundación Caraso, que creo que é algo parecido a esta recopilación que temos aquí, ou todo o que publicaba, por exemplo, para min unha referencia potentísima ao programa Cultura e Ciudadanía do Ministerio. Todas estas referencias son de fora, son valiosas e hai que collelas, pero tamén creíamos que tiñamos dereito a ter unha ferramenta propia, a ter unha reflexión propia feita desde aquí e con xente daqui, porque eu creo que temos profesionais valiosísimos en todos os eidos, desde o eido máis do pensamento hasta o eido máis da acción local máis directa. Eu creo que temos que valorarnos, unha vez máis, como pasa con tantas outras cousas, valorar o propio, valorar o que somos e pensar que tamén temos dereito a ter unha ferramenta de reflexión sobre o noso oficio feita desde aquí. Entonces, precisamente as persoas que están aquí e que vou a nomear agora facendo un breve repaso do que aquí podedes atopar, pois para min son persoas superreferenciais, non só elas, non só estas 12 persoas que aquí escriben, sino as máis de 150 persoas que pasaron polas 15, 16 xornadas
da cultura en dereito. Máis de 150 especialistas, profesionais de diferentes ámbitos culturais que deixaron aquí o seu saber. Outra das funcións deste libro é que aquí tendes todos os programas de todas esas xornadas e uns QR onde podedes redirixirvos para volver a escoitar ou ver a ver os vídeos das ponencias de todas estas personas. Nos parece tamén que unha ferramenta de recopilación tamén estaba ben para que teñamos, pois eso, un manual onde poder conectarnos con según que temática e poder atopar recursos e referencias. E como digo, ademais de todas esas referencias, de todas as xornadas, de todas esas 150 personas que ali falaron, en concreto e de regalo, temos ademais estes 12 textos destas 12 persoas que vou a nomear porque para min son os auténticos sostedores desta publicación. O primeiro artigo é de Xavier Campos, que ahora sí que está aquí, e que fala da cultura como da visión política da cultura, ou de que a cultura tamén é política. Isto, os técnicos que estades aquí e que sodes máis ou menos da miña quinta, recordaredes que no pasado falouse moito dos perfis profesionais e houve un tempo no que se falaba moito do perfil do técnico político e era un perfil moi denostado, porque era como que os que tiñamos esa visión social ou política da cultura nos estábamos metendo en un campo que non era o noso. Eu sempre creín, como Xavier Campos explica perfectamente en este artigo, que a nosa función, por suposto que é política, non debe ser partidista, pero sí que é política no sentido que intervén no entorno, intervén no que sucede ao noso redor, e todo eso é facer política. E esta visión social da cultura que nos defendemos aquí é unha maneira de facer política tamén. Non é o mismo facer según determinadas cousas de que hoxe se falarán aquí que teñen máis que ver con entretemento ou co consumo cultural que facer unha intervención máis transformadora da sociedade. Entón, este artigo para min inicial de Xavier Campos é moi estimulante nese sentido. Despois está un pequeno extracto de Marcos Lorenzo do Plan Estratégico de Ferrol, porque en poucos lugares de Galicia, e un deles é Ferrol, ou en casi ningún, que non lo diga él, hai un plan estratégico para planificar as accións políticas locais. Nos parece que é unha ferramenta fundamental, que é unha ferramenta moi valiosa, que temos esa referencia de Ferrol e Marcos, por todo o que el supón como profesional referencial auténtico, o sea, unha referencia para min grande na xestión cultural galega por moitas cousas e agora no concreto desde o Concello de Ferrol como se pode planificar unha política pública pero pensada, estruturada, escrita e ter esa outra ferramenta que son os plans de planificación estratégica que non todo o mundo temos, que a veces non nos deixa as urxencias do día a día e que son moi útiles. Tamén está aquí referenciado este plan estratégico e podedes tamén lelo completo, que vos recomendo. Despois está o terceiro artigo, que é o meu, que fala da función social da cultura e, sobre todo, da participación cidadá. Eu teño esta especialización laboral e esta visión moi clara da cultura de sempre, baseada, pois eso, na tradición galega da cultura comunitaria, da cultura de base. Eu creo que se os concellos deben facer algo, precisamente, é favorecer esta relación coa cidadanía, motivar esta conexión cos colectivos e ca xente que fai cultura desde abaixo, con esa creación cultural que a participación cidadá, eu creo que ese é o labor fundamental dun concello, máis alá de que teña que facer outras cousas, como xe se vai a decir na xornada. Entón, aí está expresado tamén no terceiro artigo. O cuarto de Isabela Mendoza, que é unha persona que non está aquí, pero que é moi recomendable a súa lectura, a min pareceme boísimo este artigo, e fala precisamente de dereitos culturais e de ben común. O quinto de Encarna Lago, que sí que está aquí, que é outra referencia absoluta da xestión cultural en Galicia, fala de accesibilidade, bueno, ademais participa Silvia Fiallega, Lorenzo, fala sobre todo de accesibilidade, de inclusión, e tamén vos recomendo que sigades o seu traballo porque espectacular. Por outro lado, sigue Fran Quiroga, que tamén é outro persoeiro para min tamén moi interesante, que fala de sustentabilidade precisamente. Hoxe presentase ás 8 da tarde outro libro que fala de cultura, participación social e política no espazo que Fran xestiona. Despois continuamos con Clara Cordeiro, de STH, xunto con Andrea Barreira, que fala dunha cultura en igualdade. A cuestión da igualdade, xa todos sabemos, non vamos a descubrir nada. O importante é a presencia que ten nos últimos anos e nos creemos firmemente que os concellos tamén deben trasladar esta cuestión de perspectiva de xénero en todas as súas accións, dende a igualdade nos cartéis ou nos elencos artísticos ata moitas outras perspectivas. Despois está o tema dos coidados por Sergio Lago, que nos parece fundamental tamén. Se algo queríamos reflexionar
falar durante estes anos, ou algo falamos tamén, foi en, bueno, hai un proxecto moi chulo da Asociación Galega de Profesionais de Xestión Cultural, que é Coidar de Nós para coidar da cultura. Igual se nos olvidou tamén un pouco todo en este momento que iba a ser de reflexión e de inflexión que foi da pandemia, que todos salimos un pouco tocados, que todos salimos, quero decir, que aquilo que decíamos que había que traballar outros ritmos, de outra maneira, coidándonos máis, coidándonos a nós e coidándonos a xente que traballábamos, tampouco creo que estamos cumplindo moito, porque eu creo que salimos un pouco acelerados de aquel momento e estamos nun momento de rapidez e sobreproducción que é notorio. Despois tamén participa Roberto Pascual, outra auténtica referencia, con un artigo específico sobre teatro, Carlos Lorenzo, que tamén está aquí, sobre fotografía e poesía, que son os ámbitos de especialización tamén no traballo, e tamén aproveitamos outros textos extraídos tamén deste proxecto Cultura en Dereito, de Belén Bermejo, de María Vaqueiro e de Arancha Estévez. Como digo, e xa acabo, isto quere ser unha ferramenta de quen queira pararse a leer, parar un pouco a pensar cal é a nosa función, coller algún tipo de referencia de cal é a cultura de onde vimos, cal é o momento no que estamos e cal é o lugar ao que deberíamos camiñar. E esta referencia está construída en Galicia, por persoas de aquí, que traballan de aquí e que, polo tanto, nos poden, penso que servir mellor. Nada máis, moitísimas gracias por a atención, moitísimas gracias de novo por convidarme e porque este libro este presente en estas xornadas. Gracias. Moi ben, pois gracias de novo Natividad e gracias Alberto. Retomo ahora brevemente, porque tampouco quería comer tempo da seguinte mesa, que eu creo que as reflexións que nos ten as persoas convidadas son o principal e as protagonistas, pero sí que deixaron as notiñas sobre a iniciativa e a xornada. Como xa avanzaban tamén, tras a celebración das recentes eleccións locais, a área de cultura da Diputación da Coruña quiso retomar esta iniciativa divulgativa e formativa A Cultura é un Dereito, con varias accións. Unha é, como ben acaba de sinalar Alberto, a presentación deste caderno que pretende ser unha reflexión plural e inspiradora. Despois tamén esta xornada que ten unha vocación tamén de punto de encontro, de vernos, atoparnos e poder falar tamén. Irá acompañada da edición dun breve manual que se publicará e distribuirá antes de final de ano. Aí o que intentaremos é sintetizar de xeito práctico ideas que escoitaremos hoxe, tamén como intentar leválas á práctica, ademais dos recursos e liñas de apoio que a Deputación activa anualmente a partir de comezos de cada ano para axudar a facelas posible. Ambas ferramentas, xornada e manual, naceron coa idea de servir como guía para novos cargos públicos que asumen as competencias na área de cultura, pero creemos que pode ir moito máis aló diso, non? Porque a idea é ofrecer un espacio de reflexión sobre novos retos e enfoques para responsables políticos xa máis veteranos e tamén para o persoal técnico do ámbito sociocultural da provincia. Dentro da boa resposta de inscripcións, eu quería destacar e agradecer precisamente a presencia de responsables políticos da área de cultura de todos os partidos, de todas as cores. Creo que é unha boa noticia, creo que mostra que é un interese real e transversal por avanzar cara unhas mellores políticas culturais. Ademais, xunto ao persoal técnico que tamén estades presentes aquí, hai hoxe representación de todas as comarcas da provincia da Coruña, un total de 33 concellos que estades asistindo ou inscritos. Como xa sinalaban tamén, é evidente que a acción cultural local de proximidade ten un papel esencial para garantir eses dereitos culturais da cidadanía que poñen un pouco o título a todo este programa de hoxe, tamén a estes 6 anos de traballo da Diputación, que xa estuvo un pouco resumindo tamén Alberto. Unha das primeiras claves de hoxe tamén, así moi sinxela, que quería compartir é que, tanto a xornada como o manual intentaron tamén partir desa realidade que é o noso contexto, que ademais cada un é unha de nós ten de contextos diferentes, hai realidades municipais moi diversas e, sobre todo, tamén partir un poquinho desa ollada desde aquí, desde Galicia. Esa primeira clave que comentaba é que a maioría de concelleiras e concelleiros presentes aquí e tamén na realidade dos municipios de toda Galicia, que ademais da responsabilidade en cultura sumades moitas outras áreas. Teño aquí un listado, eu creo que son
10 liñas de outras responsabilidades que tamén sumades, deporte, xuventudes, participación cidadá, lingua, festexos, muller, igualdade, benestar animal, medio ambiente, accesibilidade, normalización lingüística, bueno, podría seguir moito tempo. Entón, bueno, esa é unha realidade tamén, non? É dicir, hai que digamos, compartir esas responsabilidades sobre moitas outras áreas, co cal tamén un doble agradecemento porque estedes aquí pois, para escoitar e para tamén, bueno, pois, traballar un pouco especificamente desde a área de cultura, non? O que queríamos mostrar hoxe é que, máis que caixóns estanco, cada unha destas áreas, hai moitas posibilidades de traballar transversalmente entre áreas a través da acción cultural. Creo que esa é unha idea que me gustaría que puderades sair hoxe de aquí, de como a través da cultura ou en colaboración con outras áreas, bueno, pues, a acción cultural local cada vez máis transversal. Creo que moitas das reflexións que están no caderno e tamén que se están a facer noutros lugares do mundo, institucións internacionais, pues, tamén está esa cuestión da transversalidade, non? Da cultura e da necesidade tamén de interrelacionarse máis con outras áreas e viceversa, non? Nas seguintes mesas convidamos a persoas de diversos puntos da península para achegarnos a estas liñas de traballo en cultura con unha visión social, non? Que permita mellorar o benestar e a vida das nosas veciñas e veciños. Esta é outra das claves un pouco transversais que intentaremos ou que intentamos ter na xornada. Outra das realidades que temos nos nosos contextos é que tedes que, bueno, evidentemente non se trata de facer todo ou nada, veremos moitas posibilidades, coñeceredes de sobra tamén moitas cosas que se poderían facer, pero, bueno, o que se trata tamén que despois cada un pois, teñen o seu territorio, ten o seu contexto, ten a súa veciñanza, en definitiva, ten as súas propias necesidades e tamén ten os seus propios recursos, co cal bueno, o convite é acoller aquelas ideas que mellor encaixen, non? Con esa realidade dos vosos territorios e coas vosas necesidades e bueno, que poidan sair aí novos proxectos ou novas ideas, pero bueno, non se trata para nada de decir habría que facer todo isto para facer a política cultural ideal, porque, bueno, como calquera política non existe, non, ese concepto. Xa por rematar tamén un pouco esta breve introdución, a xornada e a guía queren tamén poñer en valor o perfil profesional da xestión cultural e da animación sociocultural, a importancia da formación e do coñecemento técnico que aporta o persoal público. Bueno, creemos que evidentemente é esencial, é moi difícil estar aquí a falar de políticas, de posibles liñas, novos eixos de traballos e despois pois non existe ese perfil que poida desenvolverlo porque, bueno, hai unha profesión, son unhas profesións con sólido marco académico detrás, que ademais teñen unha boa vertebración profesional e que ademais cada vez ten máis reconhecimento por parte de numerosas institucións internacionais, non? Entón, bueno, tamén poñer un pouco en valor a necesidade de contar con ese persoal técnico. A propia Deputación ten liñas de axuda para que poidan ampliarse, consolidarse estes postos de traballo, sobre todo, pues, bueno, esa chamada tamén a confianza, non? Detrás da acción cultural hai coñecemento, hai formación, hai, bueno, a necesidade tamén de perfiles técnicos e, bueno, esa palabra que acabo de decir, de confianza, creo que é imprescindible, non? Esa remato. En definitiva, bueno, ademais de intentar axudar a guiar as estrategias culturais nestes novos mandatos, pois, bueno, buscase un pouco inspirar o deseño de novos programas e proxectos que incorporen estas novas visións. Tamén convidando as profesionais do sector público e privado, que tamén estades presentes hoxe na sala, non só responsables políticos e técnicos municipais, senón que tamén hai xente que traballa desde o ámbito privado, desde entidades sociais, pois, bueno, pois para coordinarse, para traballar tamén conxuntamente e axudar a pensar en novas propostas que de cara ás diferentes liñas de apoio que irán saindo durante os primeiros meses de 2024, pois, bueno, poidan ser posibles esas novas propostas ou consolidar as que xa tedes nos concellos, que hai moitísimos exemplos de boas prácticas. E agora sí, creo que prometín varias veces rematar, pero esta vez é verdad. Así que, nada, sen máis, agradecer a Natividade, agradecer a Alberto pois, esta presentación inicial, e xa convidar as primeiras persoas convidadas, a José Luis, a Hugo e Elena, para iniciar a primeira mesa.